Bueno, pois moi bons días a todos e a todas, benvidos a este acto de entrega do Premio Otero Pedrallo, que este ano, pois ten como premiado a nosa Coral de Ruada. Bos días, don Miguel Ángel Santalices, presidente do Parlamento, don José López Campos, conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, doña Fátima María Malingre Grande, presidenta da Coral de Ruada, autoridades e tamén distinguidamente a don César Fernández Gil, que é vicepresidente segundo da Diputación Provincial de Ourense e o deputado de Cultura. Autoridades, amigos e amigos, estimado público, hoxe é un día moi grande para Ourense. E digo con pleno convencemento, porque a organización deste premio honorífico que conceden de nada menos que dende 1977 as deputacións, as 4 deputacións provinciais, co apoio da Xunta de Galicia, aquí representada por o seu conselleiro de Cultura, correspondeulle este ano á Diputación de Ourense. E se lle engadimos que o premio desta edición vai para un dos grandes estandartes culturais de Ourense, a nosa Coral de Ruada, xa queda redondeada a magnífica xornada. A Coral de Ruada, flamante Otero Pedrallo 2024, é digna merecedora desta distinción, polo seu papel moi destacado na defensa e difusión da nosa cultura e da nosa lingua. Tal e como ben dixo e valorou o xurado no seu fallo. Este galardón recoñece a persoas ou entidades, como é o caso, con notable, eu diría que señeira, aportación á cultura galega. A formación ourensá é merecedente desta distinción, tal, e repito, como argumentou o xurado, porque non se trata só dunha agrupación folclórica, que tamén, senón que é unha institución galeguista e auspiciada pola xeración Nós. Lembremos que a Coral de Ruada foi fundada en 1918, 2 anos antes que a revista Nós, con moitos dos membros desa xeración como o propio Otero Pedrallo, Vicente Risco ou Florentino López Cuevillas, próximos tamén a esta entidade. A Coral de Ruada é un símbolo cultural intrínseco a Ourense que ten o respecto de todas e todos nós. Poderíamos afirmar que de Ruada ten un protagonismo destacado e sempre merecido na banda sonora orixinal da nosa provincia de Ourense. A Coral de Ruada é, como decíamos, non é só unha agrupación folclórica, é toda unha institución que tivo e ten un papel moi destacado na defensa e a difusión da nosa cultura e da nosa lingua. Foi fundada, como decíamos, no ano 1918 polos ourensás Fabriciano Iglesias, Xavier Prado Lameiro, Xulo Prieto Nespereira, Virxilio Fernández e Cesario Eire. Presentouse no Salón Apolo de Ourense o día 24 de xullo do ano 1919 e en Madrid en 1920. Na súa traxectoria, a Coral recibiu numerosos galardóns, premios e distincións, máis dunha ventena moi longos de contar, pero dos que vos podemos ou de que convén destacar: a gravata para a bandeira doada por don Alfonso XIII, a placa de ouro do Centro Galego de Bosaires de 1931, a medalla de ouro da provincia de Ourense en 1984, a medalla de Galicia en 1992, a medalla Castelao en 2013 e, dende hoxe, o premio Otero Pedrallo 2024. Na actualidade, a Coral centra a súa labor na difusión dos temas folclóricos galegos e a polifonía galega. Un labor que desenvolve tanto nas sociedades culturais de Galicia como de España e tamén no estranxeiro. Ademais do coro, dispón dunha escola de música tradicional, Virxilio Fernández, o grupo de teatro Xavier Prado Lameiro e a escola de baile Coral de Ruada.
Pero tamén forma parte da vida institucional participando en numerosos actos oficiais. E, ademais, organiza todos os anos o Premio Xavier Prado Lameiro, as xornadas Lembrade Nós, o certame de Ruada, o concerto dos amigos do Teatro Principal e o concerto de Nadal na Catedral de Ourense. Desde o ano 2022, preside a Xunta de Goberno da Coral Fátima María Malingre Grande e a dirección do coro corresponde a Xoán Antón Vázquez, quen magistralmente fai soar 42 voces mixtas e 10 instrumentistas. Permítame que incida para pechar nesa idea que estuvo presente en toda esta intervención. O Premio Otero Pedrallo 2024 non é a unha institución folclórica, é para todo un símbolo cultural de Ourense, de toda Galicia, como defensora da nosa cultura e da nosa lingua. Só me resta reiterar os meus máis sinceros parabéns á Coral de Ruada e o agradecemento en nome de Ourense polo seu incesante labor a prol da nosa cultura. Como ben dicía León Tolstoi, a música é a taquigrafía da emoción e hoxe é, como dixen ao inicio, un día emocionante e importante para esta provincia e para a gran Coral de Ruada. Moitísimas gracias. Moitas grazas, presidente. Procedo á lectura dun breve extracto da acta da reunión do xurado previsto nas bases reguladoras da convocatoria do Premio Otero Pedrallo 2024. Con data 14 de outubro do ano 2024, ás 11 horas e 26 minutos, reúnese o xurado previsto nas bases reguladoras da convocatoria do Premio Otero Pedrallo 2024 no Centro Cultural Marcos Valcárcel da Deputación Provincial de Ourense, co fin de realizar reunión en primeira convocatoria e tratar nela os asuntos que figuran na orde do día. Presido o xurado Anxo Manuel Lorenzo Suárez, director xeral de Cultura da Consellería de Cultura da Xunta de Galicia, en representación do presidente da Xunta, e exerce como vicepresidente don Luís Menor Pérez, presidente da Deputación Provincial de Ourense, institución organizadora desta edición do Premio Otero Pedrallo. Unha vez constituído o xurado, procédese á presentación de candidaturas e nas propostas de candidaturas polos membros do xurado toma a palabra don César Fernández Gil, vicepresidente segundo da Deputación de Ourense, para propoñer a candidatura de entidade denominada Coral de Ruada. Procede a entregarlles a todas as persoas integrantes do xurado un breve expediente acreditativo dos méritos da candidatura, os cales procede a explicar brevemente. Unha vez presentada a candidatura da Coral de Ruada, procédese a dar conta de outras candidaturas e, posteriormente, procédese á votación. Unha vez sometida a votación entre as diferentes candidaturas presentadas, obtense o seguinte resultado coa proposta da Coral de Ruada, que obtén un apoio maioritario por 16 dos presentes membros do xurado neste Premio Otero Pedrallo. Unha vez comprobado o resultado da votación, o presidente do xurado procede a proclamar a proposta presentada pola Deputación Provincial de Ourense, consistente en outorgarlle o Premio Otero Pedrallo na súa edición de 2024 a entidade Coral de Ruada como gañadora deste premio. Pecha a reunión o presidente do xurado, Anxo Manuel Lorenzo Suárez, para agradecer novamente a participación de todas as persoas que integran o xurado, poñer en valor todas as propostas presentadas e a importancia deste recoñecemento que une a tantas entidades na defensa e promoción da nosa cultura. E non habendo máis asuntos que tratar, dase por rematada a reunión presencial, sendo as 12 horas e 5 minutos da que se redacta a presente acta que asinan todas as persoas integrantes do xurado. Moitas grazas e parabéns. Si pasa David por lo
Señoras e señores, autoridades presentes, amigos e amigas. En nombre de todos os membros da Coral de Ruada, quero expresar o noso máis profundo agradecemento por este Premio Otero Pedrallo, que hoxe nos honra e énchenos de emoción. Recibir un galardón que leva o nombre de Ramón Otero Pedrallo, figura esencial das nosas letras e da nosa cultura, supón para nós un recoñecemento dun valor inmenso. Non só polo que significa o seu legado para Galicia, senón tamén porque este premio simboliza o esforzo colectivo de tantos homes e mulleres que ao longo de xeracións dedicaron o seu tempo, a súa voz e o seu corazón para preservar e difundir a música tradicional galega. A Coral de Ruada, nacida en Ourense en 1918, foi testemuña de máis dun século de historia. En todo este tempo percorremos camiños difíciles e fermosos, sempre cun mesmo obxectivo, manter viva a esencia da nosa música e as nosas tradicións. Este premio, sen dúbida, pertence a todos os que formaron parte desta gran familia. Aqueles que xa non están connosco, pero cuxo legado guíanos. Os actuais integrantes, que cada día dan o mellor de si mesmos. E as novas xeracións, que son a garantía de que esta chama non se apagará. Quixera tamén agradecer ás nosas familias, ás institucións que sempre nos apoiaron e, por suposto, a todo o pobo galego, porque son eles os que dan sentido ao noso canto. Sen ese público fiel que nos acompaña, sen a súa emoción e o seu aplauso, o noso esforzo non tería o mismo valor. Este premio anímanos a seguir traballando con humildade e dedicación, defendendo o que somos e o que representamos, unha Galicia viva, orgullosa e con voz propia. Como dicía Otero Pedrallo, Galicia é unha terra de voces fondas, de cantos longos que suben ao ceo. Con este compromiso, con respeto e de todo corazón,
a Coral de Ruada seguirá sendo unha voz viva de Galicia. Moitas gracias por este recoñecemento que hoxe recibimos. Que viva a música, que viva a cultura e que viva Galicia. Gracias. Bueno, moi bo día. Eu vou a ser breve. Saúdo a que me acompaña na mesa, o conselleiro, presidente da Diputación, presidente da Coral de Ruada, subdelegado, delegado, secretario xeral, senador, xefe da Policía, todos os que están aquí, conselleiros, xente, integrantes da Coral de Ruada, pois un día grande para vos. Bueno, eu teño un motivo especial para estar aquí, por iso me agradou moito que me invitaran, e é que no ano que eu fun elexido presidente do Parlamento, no ano 2016, eu quixen pôr en marcha o que era a medalla do Parlamento. Había un decreto que contemplaba que o Parlamento tiña que entregar tamén as súas distincións, entón foi ese primeiro ano cando se entregamos e eu quixen facer pois un acto solemne e non podía ser un acto solemne se non contábamos ca Coral de Ruada. E foi, penso, que a primeira vez que a Coral de Ruada actuou no Parlamento. E iso queda pa historia, porque, bueno, a primeira institución da nosa comunidade autónoma é que haya sido a Coral de Ruada quen puxo música a un evento tan importante como ese, pois eu o primeiro que teño que facer é agradecérvolo, porque sei que aquilo foi un acto de xenerosidade por parte de vos moi grande. Nós non somos unha institución con gran presupuesto, temos moita ilusión, pero pouco presupuesto. Pero, pese a todo, pois vamos facendo as cousas pois dun xeito que teña que ver coa cultura e con Galicia. Digo, polo tanto, o meu agradecimento sempre á Coral de Ruada. Claro, leva este premio un nome dunha persoa inesquecible, claro, de Ramón Otero Pedrallo, un home de referencia dun galeguismo, un home comprometido co galeguismo, un gran orador, sin dúbida, e un home dunha inquebrantable honestidade. Iso creo que non o pode hoxe discutir ninguén. É que hoxe a Coral de Ruada reciba o premio, o recoñecemento que leva o nome de Otero Pedrallo, é tamén recoñecer o compromiso da Coral de Ruada co galeguismo. Ese galeguismo sano que practicamos na nosa terra e que vos pondes en valor e que vos seguides sendo unha referencia de cultura. Ourense debevos moito porque espallastes o nome de Ourense por todo o mundo, deso sentímonos orgullosos, hasta vos sodes os que o himno de Ourense, porque temos un himno en Ourense, pois vos sodes tamén quen mellor o canta e o pon en valor e, polo tanto, eu desde aquí me sumo a ese recoñecemento e pôr en valor esta gran institución, este compromiso que vos tendes co galeguismo e ca nosa cultura. Por moitos anos máis. Que viva a Coral de Ruada. Moitas gracias.
Bueno, moi bo día, fantástico día do mes de decembro, do mes de Nadal aquí en Ourense, con este frío maravilloso que xa nos anticipa a chegada dun mes moi esperado, nun mes onde, ademais, hai moitísimas actividades culturais. Eu estou encantado de poder estar aquí en Ourense, entre outros motivos, porque hoxe é un día de celebración, non? É un día de celebración porque imos a recoñecer, como xa se comentou aquí, a traxectoria impecable, extraordinaria, de unha agrupación senlleira en Galicia como é a Coral de Ruada, non? Por eso, creo que xa só ese motivo é máis que suficiente para ter un día fantástico de celebración, pero ademais estou especialmente contento por compartir hoxe tamén esta mesa con, ademais de grandes políticos e grandes persoas, xente moi comprometida, o decía agora o presidente do Parlamento, don Miguel Santalices, falaba dese galeguismo que destila a Coral de Ruada. Creo que hoxe estamos na cuna, en Ourense, seguramente das provincias da cuna do galeguismo, e máis que nunca debemos de seguir refrendando o noso compromiso desa identidade cultural, desa identidade territorial, desa identidade social que temos en Galicia, dun galeguismo integrador, dun galeguismo intelixente, dun galeguismo moderado como era o de don Ramón Otero Pedrallo, que hoxe honramos aquí, pero tamén do que somos referentes, herdeiros moitos dos que hoxe tamén nos encontramos en ese acto. Por eso creo que nunca está de máis celebrar con orgullo, con satisfacción, eses valores do galeguismo que sabemos transmitir en Galicia en xeral, pero concretamente nesta provincia. Por iso tamén estou moi contento de estar con Luís Menor, presidente da Diputación, amigo, compañeiro, infatigable, traballador, que en todos os sitios onde tuvo responsabilidades deixou un legado extraordinario, pero que está facendo unha labor fantástica aquí na Diputación, e hoxe representa o que significan as 4 deputacións de Galicia. Eu tiven tamén a honra en outras etapas da miña vida, ademais de ter sido alcalde durante moitos anos, fun tamén deputado provincial, sei da importancia, da trascendencia que institucións como as diputacións teñen no noso territorio. Por eso, acreditando o noso compromiso con cuestións tan importantes como poden ser as infraestructuras ou a labor ordinaria de unha administración que é o Concello dos Concellos, tamén, desde logo, a Diputación fai unha enorme labor no ámbito cultural. Non é unha desas cuestións, ese compromiso, pois é a implicación das 4 diputacións nesta entrega, nestes premios Otero Pedrallo. Ademais, por suposto, a representante da Coral de Ruada, porque, sin eles, todo isto xe non tería sentido. Está aquí tamén representada unha parte importante da sociedade civil, da sociedade de Ourense, e agradecer tamén a todos os alcaldes e as alcaldesas que hoxe nos acompañan, agradecer aos representantes das diputacións, os diputados provinciais, diputados autonómicos, senadores, diputados nacionais, en definitiva, aos membros da propia Coral, que son os dignos merecedores e os protagonistas de verdade deste evento. Non decía, ou comentaba antes, o presidente Luís Menor, eu confirmo, a Coral de Ruada seguramente sexa unha das entidades máis senlleiras, máis destacadas da nosa cultura en Galicia. Eso quere dicir que é unha das máis antiguas e, desde logo, a que significa, a que representa realmente a esencia do que somos como galegos. Ademais, nun ano que non é un tema menor, porque quero recordar que fai escasos días anunciábamos no Concello de Ribadavia, hoxe está aquí tamén o seu alcalde, a declaración como ben de interés cultural da música e o baile tradicional en Galicia. Este non é un tema, este é un tema importante tamén. Queremos identificar, queremos recoñecer esa declaración de ben de interés cultural a esas tradicións máis senlleiras que temos no noso territorio. Para iso iniciamos un proceso que eu tamén vos pido a vosa colaboración. Iniciamos a publicación desa tramitación do ben de interés cultural, que ao longo dos primeiros 3 meses do ano 2025 estará aberto para que calquera agrupación, calquera entidade, calquer persoa poida presentar as súas alegacións para declarar, para mellorar esa tramitación dese expediente de ben de interés cultural, e deixaremos, por fin, despois de moitos anos, despois de máis de 10 anos intentando facer este procedimento, deixaremos e declararemos como ben de interés cultural inmaterial a música e o baile tradicional en Galicia. E, ademais,
Decía que non é un tema menor porque o ano 2025 tamén a través desa declaración por parte da Real Academia Galega será tamén o ano declarado como ano das cantareiras e a poesía oral popular, tamén algo que está moi vinculado coa actividade ordinaria desta coral. Por eso, creo que máis que nunca, eu creo que destacamos, hai que destacar a importancia do recoñecemento a esta importantísima labor que levades facendo na conservación dos piares básicos do noso maior patrimonio cultural. Hoxe en día, Galicia é unha terra con moitísimas oportunidades, é unha terra de prestixio, desde logo con moita actividade económica e industrial, pero sobre todo, fundamentalmente, Galicia destaca polos seus profundos valores culturais. Entidades como a vosa, eu creo que representan perfectamente esa realidade. Por eso, creo que é fundamental que estes premios Otero Pedrallo recoñezan a vosa labor e o voso esforzo. Os meus parabéns, por suposto, a esta coral de Ruada, aquí representada por dona Fátima Malingre, este merecido recoñecemento a esta longa traxectoria e compromiso na transmisión da nosa cultura e da nosa tradición tamén ás seguintes xeracións. Isto é unha parte fundamental da nosa responsabilidade. Tamén agradecer, por suposto, a todos os que fan posible que estos premios se sigan realizando desde o ano 1977, cuestión que non é, desde logo, que é fundamental, importante o compromiso das propias diputacións e tamén a colaboración por parte, por suposto, da Xunta de Galicia e manter, seguramente, decir que a Xunta de Galicia seguirá mantendo, por suposto, o noso compromiso nos próximos anos para que este premio siga recoñecendo aquelas persoas, aquelas entidades máis senlleiras, máis importantes na nosa actividade cultural. Por lo tanto, unha honra poder estar hoxe aquí, unha honra ademais acompañar os amigos, a toda a familia da Coral de Ruada, distinguida con este extraordinario recoñecemento, con este premio Ramón Otero Pedrallo. O voso recoñecemento non é un recoñecemento só a vosa labor, senón é un recoñecemento a Galicia, aos galegos, a tradición, a nosa historia, e premiar a Coral de Ruada, polo tanto, é premiar e celebrar a nosa cultura e a nosa tradición como galegos. Moitísimas gracias.
pasa co conselleiro? Vou atrás.